por lo menos o que se contempla como baixa menstrual, é que ti teñas dous ou tres días o mes nos que non teñas que ir a traballar porque estás menstruando. Isto supónse que é un beneficio porque non estás igual de productiva, necesitas descansar máis, e todo isto é certo. Pero realmente ponse como baixa menstrual porque hai unha dor que non che deixa traballar. Entón, isto é un pouco normalizar a dor. De que nos serve visibilizar que a dor non é normal se logo políticamente nos din, bueno, a dor non é normal, pero se che doe moito podes non vir a traballar. Intentamos como poñer parches, pero non imos a causa real. Non poñemos investigacións para topar curas para eses síntomas físicos e non poñemos medidas sociais e laborais para que poidamos aliviar todo ese estrés que é o que nos está causando a dor. A mí non me serve de nada poder descansar tres días o mes se vou ter dor toda a miña vida. Porque a dor vou na seguindo pasar igual. Pois sí, é verdade que a dor se pasa mellor no sofá da miña casa que traballando, pero a dor está aí igualmente. E non me serve de nada pasala no sofá.